A Estación Científica do Courel foi sede das primeiras xornadas de AMPAs Galegas no Rural. A debate, a situación dos colexios da montaña e os efectos dos recortes no eido educativo. Que se vea que aquí hai vida, de que queremos seguir aquí e que necesitamos los servicios básicos. E unos servicios fundamentales é unha educación de calidad. Unha educación de calidad, nos últimos anos, con os recortes, estaba peligrando. As familias dos colexios de Cervantes, Navia de Suarna, Samos, Pedrafita do Cebreiro, Folgoso do Courel, Triacastela, As Nogais e O Incio, reclaman un plan específico para a montaña. Que no tengan en cuenta la ratio, que es lo que nos está hundiendo en la miseria, y que tenga en cuenta todos los factores que rodean un colegio rural, como el paisaje, la cultura, la conservación de las tradiciones, la implicación de las familias. En las escuelas do rural hay muy buena calidad de ensino, en contra de algunas aclaraciones que fixo Feijóo diciendo que dudaba de si podía haber calidad, decir que sí, que tenemos muy buena calidad de ensino, que se trabaja muchísimo en proyectos, que a veces sí que tenemos carencias de especialistas, ¿no? Que es cierto, como somos pocos, pues a veces no tenemos especialistas en inglés o especialistas de educación física. Que queremos decir que en educación no se puede recortar. María leva 2 anos no Colexio de San Román de Cervantes, nel descubriu as vantaxes do ensino nos centros rurais. Ten o seu cargo 9 nenos de infantil e primaria. Pois tamén tiña a facilidade de traballar por proxectos, o ter un ambiente tan rico, podía igual sair ao patio e dicir, estamos traballando, por exemplo, as cores do outono, e non me ceñía a ensinarlles unha foto, sino que saíamos ao patio, mirábamos para as montañas. Pódese facer realmente unha metodoloxía máis activa. Os organizadores, a Confederación de AMPAs Galegas e a Federación de Lugo, FAPACEL, fixeron un chamamento á Administración Autonómica para evitar o despoboamento do rural. Concretamente, no noso caso, a Xunta, que é quen ten as competencias, eu creo que debe caer na conta de que é absolutamente necesario que non desapareza a escola da paisaxe rural. En este momento, no que respeta a escola, eu creo que hai que facer un planteamento que vaya máis alá do estritamente económico, que hai que facer un investimento no país, tamén a nivel escolar, e que isto pasa por facer todos os esforzos posibles a favor de conservar a escola neste escenario, se queremos que o escenario continue vivo. Nos 8 centros participantes nas xornadas estudan 233 escolares de entre 3 e 16 anos de idade. As AMPAs pretenden dar continuidade ao Encontro do Courel para manter a calidade da educación pública no rural.